zona das medias puntas. Parece que Gerardo comezou máis tendido cara a banda dereita e move xa o balón o conxunto visitante, precisamente Alex Arias, o que se sitúa na media punta visitante. Recupera rápidamente o Racing de Ferrol a intentar construir dende atrás precisamente Pérez, dando no lateral a Dani López. Outra vez Pérez, pues, tímidamente o punta Camochu, empeza do outro lado Racing. Apoiándose no centro de campo, vai estar pendente nestes primeiros minutos da disposición táctica tamén dos homes de Aira, buscando o pase cara a referencia hoxe cara a Jorge Rodríguez. Apóyase en banda, intenta rematar coa testa Dani, non chega. Vai caer o balón na lateral esquerdo a Pumar. Intenta despexar o central, en semifallo tamén o porteiro Ángel. O balón de novo pro Racing, ollo dentro da área, o co balón Jorge Rodríguez, balón atrás, a primeira clarísima para Racing, ollo, volve salvar Ángel, primeiro o lanzamento de Josu Villar, segue o perigo na área visitante, como arrancou neste primeiro minuto Racing. Ángel salvou o lanzamento, segue o perigo, non asubía nada o colexiado, sai o contragolpe Áviles, intenta frenar a embestida aí no centro do campo Iván Forte. Ollo a salida por banda esquerda do Áviles, está recuperar e faino Josu Villar, e a comezo de partido apoiándose ben arriba Jorge Fernández, de novo Josu Villar, o balón moi longo, esa pelota vai morrer nas mans de Ángel. Vaya ocasión, Josu Villar dende fora de área, o balón pega no pau, intenta salvar o porteiro e depois sálvalle moi ben a segunda opción. Sí, é verdade que é algo típico do Racing, ¿no? O Racing sempre na súa casa intenta poñer un ritmo moi alto desde o inicio e, bueno, xa se veu que xa no primeiro minuto pois xa tivo un par de acercamentos moi claros e bueno, con consigna clara de poñerse por diante no marcador, porque sabe que o Avilés cando teña que expoñer un pouquiño máis pois lle pode costar, pode deixar espacios e aí o Ferrol pois pode facer bastante daño. Ollo, ¿no? Esa recuperación de Dani Rodríguez, balón cara a Jorge, aí na punta por Manu Barreiro, balón atrás para Marcos Álvarez. A piques de marcar de novo o Racing. Sí. Minuto 2 de partido e Marcos Álvarez a piques de adiantar de novo o Racing. Sí, sabemos, ¿no? Que o Racing presionando moitísimo a salida de pelota, sobre todo sobre Miquel Méndez, que é un xogador que sí, que defensivamente moi forte, moi poderoso, pero cando ten o balón nos pés, bueno, é un xogador que sufre bastante e a consigna está clara, non? De presionar ese inicio do xogo, ese balón inicial e, bueno, tratar de facer ataques rápidos para facer dano. Foi no minuto un Ángel salvoulle esa dobre ocasión o Racing. Primeiro Josu, depois Vela e agora Marcos Álvarez disparou fora. Presionando moito o Racing, con ganas de facelo ben. Comeza dende atrás Víctor Vázquez. Vais a recibir Josu Villar. Balón longo cara Vela. Ele estaba Dani López. Ademais vemos, ¿no? Que os dous equipos igualan en sistemas, os dous teñen un 4-2-3-1 claro, lógicamente o Racing por a iniciativa pois vai a facer que Josu Villar teña un poquinho máis de presencia a nivel ofensivo, máis que Cusi e Borja Prieto no Avilés. Entonces, bueno, igualan sistemas, pero penso que o Racing vai levar a iniciativa e vai a ter un poquinho máis de presencia, ¿no? A nivel ofensivo. Unha das dúbidas que teníamos na disposición táctica de Aira, se Dani Rodríguez iba a estar máis na media punta, sí, ou maior presencia de Josu Villar. Está claro. Pasa que, bueno, en ataque Josu Villar que descolgaras un poquinho máis e como sempre Iván Forte pois manterá un poquinho ese equilibrio e esas vixiancias, ¿no? Para evitar que Alex Arias entre en xogo no contragolpe rival. O que movía precisamente era Dani Rodríguez. Vai a subiar falta Alfonso Vicente Moral, o colexiado castelán leonés deste encontro. A falta de Borja Prieto. Borja Prieto que forma aí no doble pivote con Cusi. Sí, un xogador que hasta aí 2 semanas estaba xogando de central, por las ausencias de Nacho López, que estaba lesionado, de Berto Tollos. Y bueno, o adestrador pues, propia porta da ese remate que chegou sin problemas finalmente ás mans de Ángel. Saca rápido porteiro visitante, de porteiro a porteiro, balón para Camacho, que recomeza con Pumar no lateral esquerdo. Está Josu Uribe, o técnico está a conducir
a este Avilés. Que move agora é Víctor Vázquez. O Racing con calma, intentando coser ben as xogadas. Tímida presión dos visitantes. Antes era Camochu, agora o que se achegaba era Alex Arias. Claro, se mira neste arranque de partido na media punta. Move por aquí lado Comesaña, comeza atrás Josu Villar. Outra vez atrás Carlos centrais. Pecha o Avilés. Sí, isto vai ser a tónica predominante, non? Un Racing de Ferrol que ten que levar a iniciativa, que non pode cometer erros nesa circulación inicial, que ten que estar moi pendiente das vixiancias, sobre todo os centrais e Iván Forte, e, bueno, se é capaz de non ter pérdidas e de meter o Avilés na súa área, vai a facerlle moito dano. Ollo con Vela, que se mete na área por banda dereita, balón atrás, salva Borja Prieto outra vez, que está a ser o máis destacado na defensa visitante. Intenta de novo contragolpe. Ya claro que o Avilés, Freddy, pechado atrás e a correr en canto poido. Sí, eso sabíamos que iba a ser así, ¿no? Sabíamos que lle iba a dar iniciativa ao Racing, que, bueno, eles se van a sentir cómodos a medida que pasen os minutos e non encaixen, vanse a reforzar anímicamente, van ver que o Racing pois vai entrar un poquinho esa ansiedade, esa preocupación por non marcar. Entonces, bueno, eles van a aguantar este primer tirón. A ver, vamos a ver esta ocasión ahora. Ollo de novo Racing, intenta meterse na área. Marcos Álvarez vai non conseguir. Con el chega no apoio Dani Rodríguez. Intenta Dani Rodríguez loitando na área, vai no deixar atrás. Balón fora coa testa Jorge Rodríguez. Josu Villar. Josu Villar de novo chegando dende atrás. Como falábamos, sempre vai ser un referente a nivel ofensivo. Descolgarase el ese medio centro, deixará Iván Forte por detrás, bueno, ten moi boa chegada, ten gol, bueno, a ver si son capaces dunha ocasión destas de poñerse por diante, que logo, pues bueno, o Avilés vai ter máis dificultades. Dicía Jorge Rodríguez, estaba aí fixando os centrais, pero chegaba por detrás, libre de marca Josu Villar. Vaya arranque dos ferroláns nestes primeiros 7 minutos de partido, 3 ocasións clarísimas. Duralle ben pouco balón o Avilés. Ese cara adiante o Racing, de novo balón longo buscando precisamente a Jorge Rodríguez, non chega. E balón a mans de Ángel. Se dá un pouco de pausa o Racing neses metros finais. Está fora aí Alex Arias. Problema coas botas. Sí, que antes de comezo regaron o campo e a mellor, pues, bueno, non tiña o taco adecuado, non? Para sosterse, para ter depois do que Cemento marcharon os xogadores sin derregaron. Sí, a mellor, pues, bueno, non se atopaba a gusto, seguramente. O que move agora dende atrás o Avilés, máis pechado Racing. Sí, pero como vemos, os dous mediocentros estáticos, os únicos que teñen mobilidade son os 4 xogadores por diante. Bueno, mantendo sempre equilibrio para que o Racing non lle colla tamén en contragolpe. Para o partido que deixaba ese problemiña con Alex Arias, que volve a entrar xa no campo. Vai poñer de momento balón Dani López. Intenta combinar con Camochu, balón atrás. Cambio de orientación buscando nesta banda precisamente Alex Arias. Que corte Dani López, máis ainda Omar. Posición todavía para o Avilés. Parece que nestes dous últimos minutos faz un pouquinho máis co control do balón o Avilés, depois deses 3 xustos monumentais do Racing. Sí, sobre todo en moito parado, moito saque de banda, moita falta. Entonces, bueno, xogo parase, estabilizas un poquinho. O empuse ese do Racing de Ferrol, pois ves un poquinho parado, pero bueno, non sei se é un pouco a estrategia habitual do Avilés, que lle gusta máis un fútbol máis trabado, a mellor. Sí, lógicamente, está xogando fora da casa, sabendo que ten diante un bo rival como é o Racing. Entonces, bueno, todo que os minutos que vayan pasando que a súa portería siga a cero, para eles é algo que moi importante, que os vai a reforzar. Entonces, bueno, saben que por eles pasa a ter a portería a cero, saben que sempre van a ter opcións. Entonces ese vai ser o objetivo. Bueno, comeza de novo a xogada dende atrás o Racing, sempre os dous centrais
os encargados de arrancar esa xogada dende atrás, máis pechadiños os visitantes. Intenta pola dereita o Racing, que nova agora Iván Forte, a presión de Camochu, quere xogar atrás con Víctor Vázquez, move con Pérez polo outro lado, máis ainda buscando por banda esquerda Pumar. Chegar Pumar, intenta poñer o centro, cortan os centrais, balón dentro da área para Dani Rodríguez, vai perder o balón, ollo contragolpe que estaba Pumar, o lateral esquerdo moi arriba, e vaise cara adiante o Avilés, o que esa se ven Víctor Vázquez, as protestas de Gerardo. Sí, é verdade que este pode ser o perigo, non? Unha vez que Gerardo, Alex Arias, Camochu e incluso Amar pois se asocian esas contras, pois bueno, pode ser o perigo que pode ter este equipo, que o Racing ten que ser capaz de controlar e de parar, non, esas contras do rival. Isto porque Pumar, estou-me fixando, está subindo moito, xa é a terceira, cuarta subida do lateral esquerdo do Racing. Sí, Marcos tírase moito para dentro, crea superioridade aí por dentro con Dani, e bueno, e deixanlle o espacio ese para que Pumar, pois sabemos que é un xogador de moito recorrido, un xogador que ofensivamente aporta moito, e bueno, lógicamente o Racing tratará de explotarlo porque é unha virtude, ¿no?, que ten este equipo. De novo, posición ollo aí a perda de Iván Forte, o que move agora Cusi cara atrás, volve a empezar dende a liña de centrais o Avilés. Arranca a xogada de novo por banda dereita con Nacho López, o centro a Cusi, movendo xa nas medias puntas, moita mobilidade neses tres xogadores que xogan por detrás, o dianteiro centro de Camochu. O desplazamento en longo, vai a cortar el balón para Iván Forte, que deixa de novo para Camacho. Sí, o que si vemos que esa reo inicial do Racing pois bueno, deixou un poquinho de facer efecto. Lógicamente é un ritmo moi alto de partido que bueno, que é difícil de aguantar, entonces bueno, ahora estarán volvendo a retomar forzas para bueno, pouco a pouco volver a facerse co balón, pouco a pouco volverse a facer con ataques, e bueno, tratar de facerlle dano, non, a este equipo que é moi difícil de generar ocasións de perigo. Vai se cara arriba Comesaña con Vela en banda dereita, outra vez Vela, xa terceira vez que intenta por banda dereita, balón arriba, intenta o remate Marcos Álvarez, non chega a posición aínda para o Racing de Ferrol. Intenta o de novo Pumar, todo lanzado ataque, o que recupere Gerardo. Ollo de novo a contra nesta banda dereita, ollo espazo que pode aproveitar agora en banda dereita Alex Arias. Xogador perigoso de un para un. Moitos xogadores xa do Racing en facetas defensivas a intentar parar este contraataque. Segue o perigo na frontal, que move Camochu, chegalle tras Gerardo no apoio. Gerardo vai colgar o balón, cuidado, perigo, deixase caer Alex Arias. O balón de novo para o Racing, para sair agora o contragolpe os homes de Aira. As perdas no centro do campo, aumentou un grao a presión os visitantes. Recuperan o balón, move Nacho López cara atrás, cara Miquel Méndez, apoia sin Cusi aí no centro do campo, intentando impoñer un pouco Galóns Cusi, balón en longo cara Camochu, corta ben Víctor Vázquez, e recupera e pon pausa Iván Forte, movendo cara Comesaña. Sí, está baixando un poquinho, non, o ritmo de partido que puso Racing desde o principio, e bueno, pouco a pouco os equipos xa se van asentando e van esperando pois bueno, ter as súas oportunidades para poñerse por diante, que sabemos que un equipo que se poña por diante na segunda vez ten moito gañado e controla o partido da mellor maneira. Ollo Racing de novo, banda dereita que chega Comesaña, balón atrás para Vela, de novo para Ángel, o que intentou aí Vela. Sí, esta é unha das xogadas típicas do Racing, non? De que os seus laterales sean moi largos, de que os seus laterales traten de estar sempre cerca do seu interior para facer 2 contra 1, para xerar situacións de superioridade, e aquí vimos, non, que entre Rubén e Vela fixeron unha ocasión de gol por unha combinación boa por banda dereita. Outra vez por banda, chegando moi arriba os dous laterais do Racing. Intentar sacar en curto Dani Rodríguez, balón atrás cara Pumar, precisamente vai a colgar Pumar, ponse por alto a defensa do Avilés,
vai volver a empezar a xogada por esta banda esquerda de novo. Dani Rodríguez pon o balón, vai caer dentro da área a Josu Villar de novo. Se está a multiplicar nestes primeiros minutos, tanto en ataque como en defensa. Outra vez Dani Rodríguez, banda esquerda, intentaron 1 contra 1, balón colgado, de novo o que salvaba aí era Borja Prieto, recupera Omar. Vamos antes rápidamente esa repetición, agarrón que protestaba na área Omar de Víctor Vázquez. É un equipo moi difícil de sorprender no xogo aéreo, é un equipo moi poderoso físicamente, cos centrais, con Cusi, con Borja Prieto, xogadas a balón parado, pues bueno, as domiñan moi ben, entonces é moi difícil, ¿no? Todos esos centros laterais que lles fagan daño. Sí, que tanto que viste, tanto centrais como ese doble pivote. Sí, son xente que se domina moi ben o xogo aéreo, sí. E esos centros laterais, pues bueno, non van a ser doados, non? E máis porque o Racing tampouco presume, non? Sobre todo na parte de arriba con Jorge, Vela, Marcos, son un perfil distinto, un perfil baixo de tren inferior pequeno. Si que aí xoga tamén importancia o de Josu Villar, que intentou antes chegar de segunda línea, eso é, que entra sin marca, entonces bueno, eso é algo que teñen que xogar. Arranque estupendo do Racing de Ferrol, esas 4 ocasións en pasar apuros, intentando levar o control do partido cun Avilés rácano centrado na defensa, esperando agazapado atrás as súas posibilidades no contragolpe, un pouco o guión que xa se presumía na previa, e o Racing paciente, movendo dende atrás, aproveitando os laterais con chegadas dende atrás. Agora balón en lungo, buscando aí a Vela, que cambiou de banda. Como estaba entrando pola dereita antes, agora cambiaron. Sí, como ti ben dis, a paciencia ten que ser un arma, non? Que ten que dominar o Racing no partido de hoxe. Non pode ter presas, non pode ter ansiedade, non pode ter precipitación, non se pode equivocar. Ten que buscar ter calma, porque sabe que pouco a pouco chegará un momento que topen espacios, que topen situacións para facer daño ao rival. Pero o que máis destaco ahora mesmo é que todo ese planteamento defensivo do Avilés non se está convertindo tampouco en ocasións o contragolpe, e iso fai co Racing que se reforce, non? Cando un rival che fai ocasións a contra, vai a dar Camochu, esa recuperación non vale, asubiu falta do dianteiro centro sobre Pérez. Non lle das pea que se crezcan no traballo que están facendo, non? Entonces, bueno, de momento non lle están facendo ocasións, e iso é importante, non? Para que o rival non se crezca e non se veña arriba. Nos primeiros minutos que intentaba certa presión, sobre todo con Camocho e Alex Arias, agora máis centrados en agardar casi que no seu campo, e a repetición desa presión de Camocho sobre Pérez, agarrando o dianteiro centro, e move xa o Racing. Balón precisamente para Pérez, o central, vai secar arriba, quedándose no dianteiro centro en Jorge Rodríguez. Non atrás cara a dereita, non chega Comesaña. A ver se funciona ese constante cambio de posicións dos homes de Aira, sobre todo as medias puntas, as bandas, tanto Vela como Marcos Álvarez. Sí, o que busca ter alternativas, non? De ter que os xogadores rivais que esperen cousas distintas, non tendo sempre o mesmo xogador. Marcos Álvarez non estaba sentíndose cómodo aquí na esquerda, vayamos a ver pola dereita, porque Vela sí que estaba facendo dano, entonces vai a probar a ver se Marcos Álvarez lle pode facer un poquinho máis de daño, entonces buscar alternativas. Aí de Vela vai a ver cartón amarelo, minuto case que 19 de encontro, primeiro cartón amarelo do partido para Vela, toda que non foi especialmente dura, que interpreta que corta o contragolpe. Eso é. Ten aí ben, bueno, ben coa plancha, un poquinho da plancha por diante, non? Falta sobre Gerardo sen intención. Cartón amarelo, primeiro do encontro. Por aí en movimento balón Miquel Méndez. Xa Avilés intenta presionar un poquinho máis o Racing, ollo esa xogada, intentaba o de novo Vela, acabo de ver un cartón por unha entrada similar,
Nada, é o mesmo que decíamos antes, non? Miquel Méndez co balón nos pés pois ten moitísimos problemas, é a segunda vez que pode ter algunha pérdida, entonces o Racing o sabe e saben a que teñen que presionar e, bueno, están conseguindo. É unha indicación dun técnico, non? Sí, lógicamente, non? Son, bueno, pues anticipadamente pois xa informas de a quen lle tens que presionar, a quen tens que deixarlle sair, entonces, bueno, seguramente aí desde esa indicación e, bueno, a ver se son capaces de aproveitarlo, verdad? Ollo como arriscou aí Pérez sacando con categoría o balón dende atrás, comeza pola esquerda, o que move Vela, balón de novo atrás cara Pérez precisamente, arriscou aí o central no comezo da xogada, vanse cara a outro lado, aí está Comesaña, hai minutos que non intenta subir o lateral dereito, un pouco máis apagada esa parte do campo do ataque dos de Aira, dende intercambio de posicións entre Marcos Álvarez e Vela, apoiándose agora no centro en Iván Forte, busca precisamente a Marcos Álvarez, sí, vai encarar o seu rival. Marcos, ollo que colga o balón, chega por sorpresa Vela, pode ser córner, sí, tocou no seu marcador, chegaba ben por sorpresa por detrás Vela, e será córner pro Racing. Eso que busca Aira, non? Con o cambio de posición de Marcos e Vela, non? Que ten a Marcos e que vai a encarar porque parece que o Avilés ten algún problema nesa banda izquierda, e entonces, bueno, aproveitar ese 1 para 1 de Marcos, que é moi bo. Aí boa xa o córner, segundo pau, elevase a defensa, o que volve a equivocarse outra vez Dani López, consigue recuperar o balón Avilés e volve a intentar a saída a contragolpe. Recúa ben o Racing, sí, presiona Pérez e recuperan, cando menos corta o contragolpe. Un repliegue moi rápido e logo tamén vemos que un córner en contra, o Avilés repliega cos 10 xogadores, saíron a contra, non tiene ningún xogador por diante, entonces, bueno, xa se ve do que busca o equipo rival, non? Defender con todo e tratar de aproveitar as poucas opcións que vayan a ter durante os 90 minutos. Revolves aí Omar nesa repetición, entraba Marcos Álvarez, chegaba na axuda Pérez, revolve Omar, que xa vamos a catalogar como protestón deste equipo despois da xogada anterior na área. Agora reclamaba cartón por esa entrada de Pérez. Será balón pro Avilés, balón en movimento xa no centro do campo, cara atrás, comeza de novo o conxunto asturiano por banda dereita, dura que moi pouco o balón os visitantes. E aí pedindolle intensidade aos seus. Moi bo arranque desta primeira metade do Racing, un momento máis de tranquilidade, de medir un pouco o potencial duns e outros. Ollo con Borja Prieto, vaise cara adiante un dos medio centros do Avilés. Ollo que quedou aí descolgado, será fora de xogo. Chegar de todos os xeitos Camacho. Sí, penso que o máis significativo de todo e o máis importante para o Racing é que Gerardo e Alex Arias prácticamente aí esa xogada, estaba aí Pérez un pouco descolgado central, pois Gerardo e Alex Arias prácticamente non están participando no xogo ofensivo do Avilés, e iso, pois, bueno, penso que é un punto en partida importante para o Racing, non? Que eses xogadores non entren en xogo porque, bueno, son os máis determinantes e os máis desequilibrantes en canto a perigo para o Avilés. Pois que siga todo así, porque estamos convencidos de que o gol do Racing chegará se sigue con esta intensidade. Intenta sair dende atrás Víctor Vázquez, arriscando moitísimo, chega o balón finalmente a Marcos Álvarez, quedou no chan Víctor Vázquez, que arriscou moitísimo nesa saída de balón, ainda por riba levou o golpe aí de Cusi. Sí, é un equipo duro, un equipo físico, un equipo que se siente cómodo, non? Cando hai contacto, entonces, bueno, un equipo típico con oficio desta categoría, un equipo de moito nivel para a segunda B. Perdeu o control do balón de todos os xeitos o Racing, move dende atrás de novo Pérez, echado atrás o Avilés, non muda a estrategia. Josu Uribe, que move agora é Josu Villar, multiplicándose tanto en ataque como en defensa. Ollo chegada por banda de novo de Pumar, non sei se quixo tirar ou intentou máis ben centrar. O que desviou a córner foi o garda mallas Ángel. Aí a repetición como chega completamente só Pumar
dende o lateral. Sí, apenas foi ese centro, non? Que non foi todo o que quixeran, pero bueno, é moi importante que aparezca aí Dani Iglesias entre líneas para asuntar o equipo rival e que logo podamos sorprender por fora, como foi nesta xogada, non? Dani Iglesias vai a traer moitos xogadores e por fora poden facer dano. Ollo, vaya, que ben peitaba esa saque de córner. Isto que foi Jorge Rodríguez, que foi o primeiro pau. Sí, unha estrategia moi marcada, os xogadores que van ao primeiro pau para prolongar e buscar unha segunda acción. Bueno, apeca ese estivo, ¿no? de facer o primeiro gol. Vai de novo o córner agora aínda máis pechado. Será o terceiro córner consecutivo pro Racing. Moito poderío, dicíamos, no físico Avilés. Así está metendo en complicacións o Racing nestas xogadas de estrategia. E vai o terceiro córner consecutivo. Buscando agora o segundo pau. Non despexa ben Ángel, ollo perigo para Racing, o balón queda morto, gol. Gol de Josu Villar, aproveitou, estivo listo aí na área Josu Villar. Chegan as protestas de Ángel, di que lle tocou no salto Josu Villar, cartón amarelo. Nada, estaba fora da área pequena, Josu Villar non fai nada, o porteiro, bueno, comete un erro e aproveita o Racing, non? Entonces, bueno, penso que o estaba merecendo. Vamos a repetición, Ángel non despexa con todo a favor dentro da área pequena. Josu Villar salta, absolutamente nada. Nada. Erro clamoroso do porteiro aí. Volve a errar de segundas, non lle toca a Josu Villar, que está moi listo e aproveita. Bueno, pois si, estábamos a dicir que esta Avilés era un oso duro de roer por alto. Estes 3 córners consecutivos do Racing foi nos aproveitar precisamente o xogador máis destacado do que levábamos de partido, como era Josu Villar. As protestas non sirven de nada, tan só un cartón amarelo pro porteiro Ángel. 1-0. Eu creo, Freddy, que fai xustiza o que estábamos a ver no campo. Totalmente, non? Merecedor o Racing de que estaba levando peso, de que estaba lendo iniciativa, de que ao principio, sobre todo os primeiros minutos, saliu moi forte, tivo varias ocasións e ao final, pois vino o peso do partido vai caindo para quen máis o mereza. E ollo, porque o Racing quere máis, chegada por banda, ollo pola banda dereita, non vai chegar o remate Marcos Álvarez, penso que era de novo Vela, que volve a estar por banda dereita, outra vez Marcos Álvarez na esquerda, agora encarando de novo Marcos. Balón atrás, por quen chega de novo Josu Villar, que deixaba aí para o lanzamento de Imán forte fora. Bueno, vaya comezo, vaya primeira parte que está a facer o Racing de Ferrol. Agora está por diante Freddy, non sei se vai a mudar a estrategia o Avilés. Coñecendo o Racing seguramente non. Vamos a ver, o propio Racing vai a seguir indo na mesma dinámica, vai a tratar de ir a polo segundo, non vai a agardar e o Avilés, pois bueno, veremos ahora como reacciona, non? Por debaixo do marcador, penso que é a primeira vez en toda o que vai de liga que está por debaixo do marcador, entonces veremos a ver que nos expón, que nos ofrece este equipo con resultado adverso e ver se ten máis potencial do que nos estaba mostrando hasta agora, non? Pois xusto as credenciais que dicíamos ao longo desta retransmisión do Avilés, esa dureza defensiva, esa fortaleza sobre todo nos balóns por alto, un cúmulo de erros sobre todo do porteiro de Ángel. Sí, a pena foi que non cometeras erros 15 días contra nós, ¿no? Porque a verdade é que ese día parou todo o que lle chegou, fixo unhas intervencións tremendas. Nos pedimos un erro deste tipo con cada un dos equipos galegos na segunda vez, perfecto. Pois contra nós non o tivo, así que queres que che diga, pero bueno, que sea con Racing, pois mira, benvido para nós. Pero vimos estar atentos, se muda un pouquiño a estrategia, sobre todo da Avilés, se vai un pouco máis arriba. O Racing xa o coñecemos, o equipo de aire sempre o ataque, sempre querendo facer máis dano ao rival. Move o Avilés. Aí sempre a 3/4 de campo, costalle moitísimo aí o conxunto de Uribe crear perigo. Fito todo agora, non sei se lembras algunha xogada de ataque destacada. Ningunha. A verdade que ningunha opción aquela que o posible penalti, que bueno, que estivera unha área pequena, pero non foi nin ocasión, non? Entonces, bueno, o Racing está se sentindo cómodo e agora veremos a ver se o partido cambia de rumbo ou non. Mal despexe de Pérez, o que movía fora de xogo, me parece. Fora de xogo de Camosu. Viña dende posición adiantada. De uno xuiz de línea. Aí ven a repetición. Agora sí que estaba ben tirada a liña defensiva do Racing, fora de xogo. E balón pros locais. Move xa o Racing, faino por medio de Pumar. Non se segue percutindo por esta banda
Vemos que esa sucesión de córneres llegó precisamente con esa chegada por banda esquerda de Pumar. Balón agora en longo, buscando a referencia en ataque a Jorge Rodríguez. Este xogo interesa máis ao Avilés, eses pelotazos en alto, loitando, aproveitando o seu poderío físico. O Racing ten que levar o balón o Chan. Agora falta de Iván Forte. O xa agora entroulle certa presa ao Avilés, que ten que facer moito máis se quere rascar algo positivo aquí na Malata. Ollo Omar, agora entre liñas, buscando pola dereita a chegada do lateral dereito Nacho López. Chegou moi ben Pumar para cortar o perigo. Bueno, sabemos algo distinto, ¿no? Que un lateral como Nacho López, que en os primeiros 30 minutos non pasou de medio campo, pois ahora sí que xa se atreveu, xa se incorporou, xa fai correr a Marcos e máis a Vela para atrás. Entonces, bueno, parece que o rival, pois bueno, tense que estirar un pouquiño e a ver tamén se o Racing agora contra pode ter máis espacios, non, para atacar. Agora ao córner, ben en defensa o Racing, pode intentar sacar o contragolpe. Que quedaba arriba era Marcos Álvarez. Vimos agora momentos no que moito pelotazo, moito balón en longo, moita brega e loita por alto sobre todo. Xogan a parte dereita Alex Arias, ollo a chegada era de Gerardo. Será balón de novo pro Avilés. Sí, que fixo máis agora en 2 minutos que o resto do partido, non? Está se vendo obligado a ter que ir para arriba, a lo menos atacar, sí, atacar un poquinho máis. Entonces, bueno, vamos a ver a realidade deste equipo, non? A ver se ten potencia suficiente como para atacar para levar o peso do partido e para facer daño a un Racing que bueno, que penso que está moi ben posicionado, que lle está concedendo moi pouquiño e a ver, bueno, se podemos facer ese segundo gol que nos dé un poquiño de tranquilidade. Un pasiño adiante tamén ao Avilés en canto a presión, xa mete 3-4 xogadores un pouquiño máis adiante. Sí, tamén Racing busca tranquilidade. Houve algún cambio de posición, e agora está Gerardo por dentro, Alex Arias na dereita, pero bueno, as medias puntas sabemos que teñen liberdade, que teñen capacidades para xogar en calquera das 3 posicións e agora, pues bueno, a ver como lle sale a Uribe, non? Ese cambio táctico. E ese golpe no centro do campo que levou Iván Forte. A ver, para o partido o colexiado. E xa se recupera o medio centro do Racing. Balón pro Avilés. Agora tamén lanzándose un pouco cara arriba o conxunto asturiano. Racing dispón de máis espazos. Balón en longo que remata nas mans de Camacho. Con tranquilidade o Racing dende atrás, de novo a estrategia sempre a mesma no conxunto de Aira, mover o balón con tranquilidade. Sí, o problema é que moito desa salida están dando os centrales, non? Iván Forte participa pouco no xogo ofensivo do rival, entonces eso fai que a salida de pelota pois casi sempre sea de Pérez, sea de Víctor, e bueno, que eso tamén lle dificulte un poquinho máis, non? A mellor Josu tiña que participar un poquinho máis nesa salida, nesa construcción. Pero bueno, de momento non están pasando problemas. A combinación agora do Avilés era unhas xogadas máis trenzadas en ataque do que levamos de partido por parte do conxunto asturiano. Recuperou ben o Racing, balón en longo de Camacho. Van como a lobos a presionar sempre a Miquel Méndez. Ollo balón para Jorge Rodríguez, perigo. Reprégase o Avilés, chega no seu apoio Vela. Vela de novo en banda dereita. Pide o balón atrás Dani Rodríguez, non o viu. Agora chega dende atrás de novo Josu, despexa o balón Gonzalo. Intento de lanzamento, ollo de novo a contra. O partido ponse un pouco tolo. Non sei se isto precisamente o que lle interesa ao Racing. Non, a verdade é que non. Se corre calles sempre lle beneficia que está por baixo no marcador, non? Que está por diante do marcador ten que ter control e bueno, cando hai corre calles non hai control e fai o partido máis aberto e máis perigoso. Perdía o balón aí Cusi, daba a apoiarse na banda, botou o balón fora. Nova repetición do gol, primeiro erro de Ángel e aquí é onde protesta unha posible falta de Josu, sen que está fora da área. E chega o gol de Josu Villar. Nada, cando ves as repeticións, pois bueno, darase conta do erro que cometeu casi diría que son dous, Sí, dous, o teña que aceptar. Ollo Racing en ataco Márquez Álvarez.
chega en apoio Vela. Pero dentro da área ten que recuar, comeza por atrás de novo, volvese a incorporar Pumar, colga o balón, aí non hai ninguén, se va o balón para Dani López, precipitouse un pouquiño Pumar no centro. Sí, aparte había pouca presencia nese momento en área. Está ben organizado Racing, parando ben os contragolpes. Sí, a verdade que está replegándose moi rápido, non? Rapidamente, unha vez que perde, ten moita xente xa por detrás da pelota, non dá pea que o rival faga contragolpe e iso é algo, non? Que vai a beneficiar parar ese xogo do rival bueno, que non lle generen ocasións de perigo. Está chovendo con intensidade agora mesmo sobre a Malata, imos ver se aguanta ben o campo, se vai poñendo cada vez máis pesado. De novo xogada, balón parado por Avilés, colga o balón, ollo a parada de Camacho, o remate foi de Cusi, e boa parada de Camacho, a primeira ocasión clara do Avilés no partido, minuto 35, recriminanlle aí a Cusi ese intento de remate final, non hai fora de xogo. Remata Cusi, perna dereita, para ben Camacho, e o que chegaba era de novo Cusi, que solta a patada. Pero o remate foi Gonzalo, central, sí. E o que chega despois é Cusi. Sí, este é unha das potencias que ten este equipo, non? O seu balón parado, xente moi física, moi corpulenta e, bueno, en esta categoría os goles a balón parado teñen moita importancia, non hai máis que ver co gol que houve no partido, pois foi tamén a raíz de un córner e, bueno, é algo que ten que ter moito cuidado o Racing porque, bueno, o rival ten moito potencial. Perigosísima esa acción a balón parado do Avilés, prácticamente a 3 metros do porteiro, rematou Gonzalo, bastante fixo con detela Camacho, e a posterior falta de Cusi. O Avilés, despois do gol do Racing, subiu cando menos en intensidade, presionando máis, e tardou 35 minutos en facer unha ocasión de gol. Sí, sí, é algo que non nos sorprende, ¿no? Por lo que está expoñendo no terreo de xogo. Pasa que o que decíamos hai 10 minutos cando marcou Racing, a ver que o que pode facer este equipo con un resultado adverso. Entonces aí veremos, ¿no? O potencial real que teñen. Pero xa che digo, estiraron un pouquiño as liñas, pero tampouco se descompuseron, porque saben que todavía quedan moitos minutos, queda moito partido e tampouco se poden volver tolos, porque, bueno, un 2-0 sí que sería fatídico para eles. Entonces, bueno, irán pouco a pouco estirándose, pouco a pouco abréndose un pouquiño e pouco a pouco o Racing tamén se irá metendo atrás bueno, para buscar un pouquiño esas contras e non facer un partido tan aberto. O Racing intenta ter de novo control sobre a posesión, que nos últimos 8-10 minutos pertence máis ao Avilés. Ollo esa chegada de novo, chega moi ben por detrás, cuidado ese rexeite Camacho, dormiuse un pouquiño Josu Villar na frontal da área, o balón chegou finalmente a Camacho. Saca agora en longo o porteiro do Racing, levando de novo a Cusi, que movía era Omar, dando manter o control da posesión de novo a Avilés. Ollo balón en longo para Camochu, vaise cruzar ben Pérez. Sí, é verdade que tamén Camacho tampouco está participando, non? Un xogo ofensivo, tanto Víctor como Pérez o están tapando moi ben e, bueno, non lle deixan ese espacio para botar o balón ao chan e que logo que entre en segunda línea como Alex, Gerardo e Omar. Entonces, bueno, o Racing está moi ben plantado defensivamente e non lle está dando opcións ao rival. De novo será banda para Avilés. Momentos máis complicados do encontro para o Racing, tentando irse cara arriba o Avilés, defendendo ben polo momento Racing. Ollo, métese na área o Avilés, esa chegada de Iván Forte, eu penso que fora de xogo, me parece que subiu fora de xogo esa chegada de Alex Arias. Pois eu calei un segundiño porque estaba a piques de decir penalti. Vaya chegada de Alex Arias, cruzábase Iván Forte. Se non é fora de... Oye, pois fora de xogo non é. Fora de xogo non é. O golpe aí
no cruce. Unha xogada rara, a verdade. O único que se me ocorre que pitara tamén falta de Alex Arias. Aí era caso a posesión de novo por Racing. Move de novo en longo Camacho. Xa non comeza dende atrás as xogadas como facía na primeira media hora o Racing. Buscando máis o desplazamento en longo. Esa presión sobre Miquel Méndez, que se quita de enriba literalmente o balón. E vai de novo a comezar Camacho. Mando cara a Víctor Vázquez. Sí, ahora o Racing pues, perdeu un pouquiño o protagonismo co balón, pero bueno, sabe que ahora faltan 5 minutos para rematar esta primeira metade e saben que teñen que aguantar estes últimos minutos, esta reunión final un poquinho do Avilés, pues para ese descanso, aclarar ideas e enfrentar a segunda parte con novos folgos e unha perspectiva que lles dará o seu adestrador para afrontar ese segundos 45 minutos. Estamos xa, como decía Freddy, na parte final deste primeiro tempo. Manda o Racing, vale o gol de Josu Villar no minuto 25 de partido. Moitas ocasións claras para os homes de Aira. Agora un momento, digamos, de transición no partido, vendo como reacciona Avilés, intentando manter o control e o ben o Racing. Hoy precisamente Josu Villar cara atrás con Pérez. Pérez de novo con Josu, apoyando tanto en ataque como en defensa o número 10 racinguista. Balón en longo agora de Pérez, buscando a Jorge na punta. Non subía nada o árbitro. Comeza dende atrás Gonzalo. Vai cortar rápido agora o Racing, vaise cara adiante. Apoio en banda Jorge. Chega de novo esta banda esquerda e o van a ver a Pumar. Vai na poñero lateral zurdo arriba. Chega Gonzalo, despexa o perigo. Que vai a salir Omar. Ollo sempre os contragolpes do Avilés. Replega ben o Racing. Non o veo claro Omar. Apoyándose en Cusi. Que ben se está a pechar o Racing. Rápidamente, aí ven esa liña de 5 xa pechados atrás. Sen posibilidades por visitantes de facer dano no contragolpe. Sí, hai un equilibrio defensivo moi importante, as visitantes ofensivas están moi controladas, entonces, bueno, manexando eso, polo menos impides que o rival che faga contras, que o rival corra e así pois evitas, ¿no?, situacións de perigo que che pode facer este equipo. E boa noticia, Freddy, que este home que víamos aí, Borja Prieto, non se lle está vendo prácticamente nada en este partido. Prácticamente nada, ¿no? E o que decíamos antes, Gerardo, Alex Arias tamén están parecidos bastante desapercibidos e, bueno, esa é unha boa nova para o Racing. Falta precisamente de Borja Prieto, que vai sacar Víctor Vázquez. Vai no xa en longo. O balón recupera rápidamente a Avilés. Xoga dende atrás Gonzalo, viéndose en Dani López. Complicada saída de balón para Avilés. Non todo que levamos de partido, duralle pouco a posesión. Xa ten o Racing. Balón atrás, de novo cara a Víctor Vázquez. Tenta apoyarse en Vela, que volveu a parte dereita do ataque. Perde o balón o extremo racinguista. Volve a mover o balón dende atrás o Avilés. Miquel Méndez apoyándose en Nacho López. Con apoyo Cusi, con él sempre na presión, axudando Jorge Rodríguez. Outra vez Miquel Méndez. Agora non lle van a presión, pero é claro, Freddy, que este central ten problemas para sacar controlado o balón. Sí, é un xogador que é netamente defensivo e, bueno, cando ten que ter o balón e levar a iniciativa, pois, bueno, lle custa, verdad? É que é complicado este xogo, darlle ben. Sí, pero, bueno, nesta categoría, pois, bueno, a veces a presencia física, a fortaleza defensiva, pois, bueno, a veces é moi importante e os adestradores tamén necesitamos ese perfil de futbolista, non? Tampouco podemos ter 11 arquitectos porque senón sería todo moito máis complicado. Pouco máis dun minuto para que se feche este primeiro tempo. Ollo, se balón para Jorge Rodríguez, completamente só. Vai esquivar a entrada do porteiro e salva precisamente Miquel Méndez.
Sí, esa decimos, ¿no? Que cuando entra ahí Dani Iglesias entre líneas, cuando recibe ese último pase de Dani. Ese último pase, pues o fai mellor que nadie e, bueno, unha pena, non? Que agora neste minuto, pois non se fixese 2-0 porque sería, a verdad, que un varapalo duro para o Vilés e, bueno, e un reforzo moi importante para o Racing para afrontar a segunda parte. Ocasión clarísima de Jorge que salvou precisamente Miquel Méndez, que balón de novo arriba, Ollo outra vez sí, con inseguridad de Ángel. Sí, a segunda vez xa que ten problemas aí no seu aéreo e, bueno, hai que tratar da estrategia metelle aí. De novo Márquez Álvarez dende a zurda, centra, despecha, vai volver o balón precisamente a Marcos, encara, vai centrar coa zurda, balón ao segundo pau moi pasado, chega ainda así o remate, vai intentar aí reventar a Borja Prieto. Pois bueno, un dato importante, non? Que rematamos a primeira metade como a comezamos, non? Sí, sí. Un Racing volcado na área rival, metendo a Vilés no seu área, meténdolle en problemas. Entonces, bueno, penso que é un síntoma importante, non? Que o Racing, pois, bueno, siga metido no partido, que siga dominando, que siga tendo control do xogo, que, bueno, porque vai a favorecer, sobre todo, a confianza deste equipo que ten moito nivel ainda. Tempo cumprido xa, habían aí ese minuto de prolongación o que vai a conceder Vicente Moral, o colexiado deste encontro. Cuidado aí esta última xogada prácticamente do primeiro tempo. Cuidado, perigo para Racing. Cortou Ben Pérez, remendando o seu erro. Balón de novo para Cusi. Na presión forte Dani. Vai a presionar tamén os centrais. Ten que rifar a Gonzalo Polarto. Vai quedar o balón precisamente a Pérez. Camacho rompe a cara arriba. A piques de cumplirse o tempo. O Racing manda 1-0. Vaya ocasión que ven de ter Jorge Rodríguez prácticamente cando estaba a punto de cumplirse o minuto 45. De novo Jorge, volve a negar a ocasión Miquel Méndez, que semella que ya subiaron os oídos das nosas críticas, Freddy. Final deste primeiro tempo. Valeu o gol no minuto 25 de Josu Villar. Resumo rapidísimo, Freddy, deste primeiro tempo. Sí, a verdade é que, bueno, un Racing merecedor deste resultado, un Racing que saliu moi forte, que saliu, pues, bueno, a tratar de facerlle dano a este equipo, poñerse por diante e, bueno, ahora nestes últimos 10 minutos o Avilés controlou un poquinho máis na parcela ofensiva, pero, bueno, tampouco se facer dano e, bueno, penso que o resultado totalmente xusto e que se presenta moi ben para a segunda metade. Bueno, boa imaxe a do Racing de Ferrol. Van a ver aí repetidas a imaxe deste único tanto que campea no marcador da Malato, tanto de Josu Villar. Minuto 25 de encontro, vale de momento 3 puntos. Nos volveremos logo un paso polo plató da Liga das Cidades, precisamente con Freddy, para analizar todo o corrido ante en San Lázaro. Polo momento no estadio da Malata manda Racing, vale o tanto, minuto 25 de Josu.